Bueno, estamos aquí na Praia da Lanzada, dando por comenzada a temporada de baño 2011 do Concello de Grove, que o cal dispón de 6 banderas azuis. Temos que decir que a día estamos pois con uns 22 persoas en todo o servicio de socorrismo dos 7 postos que temos nas praias, con dúas limas, que son dúas lanchas. Aquí pois, colabora tanto o Concello do Grove con 7 socorristas, un patrón de embarcacións e un sanitario, como tamén a propia Xunta de Galicia pois, con 5 socorristas. A maiores contamos con 57 voluntarios, coa agrupación de voluntarios de protección civil, que pensamos que permitirá ter os nosos areais pois, o mellor protegidos para calquer tipo de incidencia que podan acontecer durante estes 3 meses de praias, ou mesmo pois, moitas veces informar e dar servicio. Tamén continuaremos co golfiño socorrista, que estará pois, un socorrista pois, unhas días a semana pois, para dar esta actividade que para nós tamén é moi importante de concienciación do hábitat, da seguridade e da nosa naturaleza con todas aquelas persoas que nos visitan, e esperemos que haya un poquinho máis de sol pois, estes días de verán que nos esperan por diante, e sobre todo pois, que a xente que veña ao noso concello a disfrutar do verán, que o pase ben do noso paisaxe, da nosa gastronomía, da nosa xente, do noso mar, e sobre todo tamén do noso sol, non? Pero que o tomen a modiño, que sabemos que con isto do sol hai que ter moito cuidado e non deixarse levar pola pasión de poñerse de outro cor máis que un morado que sea prudencial. E nada máis, se non quere dicir nada aquí o meu compañero Alexandre, pois... Eu aquí veño de convidado. Pois nada, decir que damos por comenzado a temporada de baño, agradecer a hostelería en Groves, é dicir que tamén pois, son unha peza fundamental de toda esta temporada de verán, coas diferentes actividades que eles tamén realizan e que realizan tamén con colaboración de moitas partes do noso goberno, das diferentes concellerías. E nada, esperar ter un verán tranquilo, que sempre esperamos e sempre suelen acontecer cousas, pero esperamos que todas sean positivas e que todo o mundo se poda acercar á hermosa vila do Grove.